Ciencia de ida e volta. Benvidos, benvidas. Seguimos coa serie de podcast sobre o Día Mundial da Auga, promovida pola Unidade de Cultura Científica da Universidade de Vigo dentro do seu plan anual de actividades Ciencia de ida e volta, e que conta coa colaboración da Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, FECIT, do Ministerio de Ciencia e Innovación en Universidades. Ao longo destas emisións, e ca axuda dos expertos da universidade en áreas tan diversas como a física, a ciencia do chan, termalismo, turismo ou dereito, poñemos de relevo a importancia dos recursos hídricos e da súa preservación. Hoxe en concreto contamos coa presenza de Pedro Araújo, xeólogo, decano da Facultade de Ciencias de Ourense e que conta cunha ampla experiencia investigadora en xeodinámica e augas termais. Hola Pedro, que tal? Hola, bons días. Bueno, a primeira pregunta é obrigada. Como chegamos a isto do estudo das augas termais? Bueno, o estudo das augas termais, eu personalmente cheguei ao estudo das augas termais gracias ao traballo do profesor, que foi profesor e médico, Luis Rodríguez Míguez. Foi un persoeiro da cidade de Ourense e de Galicia que promoveu o relanzamento segundo a xuventude das augas termais nos anos 80, fundamentalmente. Creou un grupo de xente que empezamos a estar motivados hacia o estudio das augas termais, microbiólogos, arquitectos, economistas, xeólogos, no meu caso. Empezamos a traballar no coñecemento e na divulgación das augas termais. Foi así como empezou todo, a partir desa figura señeira do termalismo que é el profesor e doctor Luis Rodríguez Míguez. Ti és xeólogo, pero o teu ámbito específico, a tua especialidade é a xeodinámica externa, sí, por onde estás. Sí, explícanos un pouquinho esas diferenzas que... Bueno, claro, a xeoloxía é a ciencia en xeral que abarca pois todo o relacionado co estudio da Terra. Dentro deste estudio a mente humana pois compartimenta o estudio e dentro deses compartimentos estableciu un que é a xeodinámica, non? E a xeodinámica que é? Pois a xeodinámica trata de estudiar aqueles aspectos do noso planeta en relación con a enerxía que en ele existe e que nos chega do exterior e como esa enerxía provoca cambios no planeta. O movimento dos continentes, a formación de montañas, a formación dos desertos, a evolución destes, a evolución dos valles fluviales, pois todo eso son aspectos que se traballa a través da xeodinámica. E dentro dela, lóxicamente, tendo en conta a enerxía que ten o planeta, tanto interna como a que nos ven do exterior a través do Sol. E agora, claro, como conectamos a xeodinámica coas augas termais? Bueno, dentro dese dinamismo da Terra, temos un que é as augas, a hidroloxía. Pero a hidroloxía, lóxicamente, móvese na atmósfera, pero logo interacciona coa superficie terrestre. Claro, as augas, a chegar á superficie, tamén divídense aquelas que rapidamente chegan ao mar, que son as superficiais, e outras que penetran, percolan no interior terrestre e interaccionan con ese interior e volven a xurdir ao exterior. Esa outra parte é a que se relaciona máis con a xeodinámica. Cos augas termais tamén. Cos augas termais. E como xurden esas augas termais? Que diferenzas atopamos das augas normais, entre comillas, non? Bueno, as augas termais en un aspecto particular teñen dúas cousas importantes. Teñen enerxía, temperatura e teñen composición. A composición adquiren consecuencia da enerxía, da temperatura. Esa temperatura fai que a auga interaccione coa rocha e adquira elementos químicos desas rochas que logo nos transmite ao exterior. Esa é a característica fundamental da auga. Pero ten que adquirir enerxía. Como adquire a enerxía? Penetrando no interior terrestre. O noso planeta é un planeta quente no seu interior,
de vez en cuando, bueno, hoxe estamos vendo como hai unha actividade volcánica impresionante en Islandia, de algunha vez, de vez en cando, pois vemos esas manifestaciones, algunhas máis olvidadas no tempo porque son de forma continua e non nos chaman tanto a atención mediática ni periodística e entonces pois están aí. E outras que de vez en cando pois surxen como noticia reseñable. Entón, eso é unha manifestación simple de enerxía que temos no interior. Esa enerxía, en uns momentos, é unha enerxía que surxe de unha forma brusca e outras de unha forma pois, máis suave. Entonces, o que sí é certo é que o interior terrestre está quente. Non todo hai zonas máis quentes que outras e cando a auga logra chegar a esas zonas con unha enerxía salientable ou diferente a outras áreas, pois adquiren esa enerxía as augas e surxen hacia o exterior como consecuencia da transformación que se produce en elas. E esa auga que nos estamos vendo en superficie son augas que adquiren temperaturas, bueno, aquí no caso de Ourense, adquiren temperaturas de 120, 140 grados, augas en estado líquido, lóxicamente parte pasa a vapor, ese vapor e esos gases fan que a auga con esa temperatura vaya ascendendo hasta a superficie a esos lugares ou puntos de surxencia. E aí temos auga termal. Auga termal, en realidad, a nos chama moita atención, pero a auga termal é un mero intermediario. En que sentido? Un intermediario, xa que a auga termal o que fai é conducir a enerxía, conduce o calor. Claro, a electricidade condúcese a través de un fío de cobre. Bien, pois a auga termal, claro, aquí o fío non é continuo, sino claro, que é líquido, non é sólido. Entón, pero a auga termal faría esa función de conducir como un vector ou así. Como un vector o calor que hai no interior hacia o exterior. O exterior. No teu ámbito de investigación, vexo que tes moito foco posto na enerxía, non? Sí. Que nos podes contar ao respecto? Bueno, hoxe en día cos cambios que o forzamiento que hai do clima da Terra, pois fai que as sociedades traten de buscar outros focos de outras maneiras de extraer obter enerxía. É certo que na crisis do petróleo dos años 70 se houve algúns amagos de lanzar este tipo de enerxía, que é a enerxía xeotérmica, a enerxía produto da terra, pero quizás a tecnoloxía non estaba tan desenrolada como agora e en estes momentos si hai formas de extraer ese calor que as augas termais son simplemente un reflexo do calor existente. Entón, hoxe en día, pois, tanto dunha forma comunitaria ou dunha formas individuales, hai tecnoloxía suficiente para poder buscar e extraer este calor e aplicarlo dunha forma directa. E dun xeito así didáctico, como é ese procedimento? Como extraemos a enerxía da auga termal? Bueno, é moi sinxelo. O problema é encontrar o punto quente. Unha vez encontrado o punto quente é moi sinxelo. É únicamente facer un burato no chan, un sondeo, a profundidade en función precisamente de o que se quere calefactar, de a enerxía que se quere obter e do calor que as probas iniciais indiquen. Nese sondeo se introduce unha tubería cerrada con auga e o que se fai é circular a auga. A auga baixa a menos temperatura, ao chegar á parte final adquire unha enerxía e o circuito a lanza para arriba e ao chegar arriba o que teñemos son intercambiadores que fan que extraigan este calor dese auga que está circulando por ese circuito interno. E nada máis que eso. Simplemente é eso.
non é extraer nada, nin tocar as augas termais. As augas termais naturais tampouco se tocan cando se fala de xeotermia, porque a auga termal adquire moitas sales. Entón, o malo de auga con moitas sales é que estropea as tuberías, precipita, reduce as seccións, bueno, que é un desastre a circulación desas augas por circuitos hidrológicos. Entón, o que se fai é auga baja en sales, se introduce en circuito cerrado para que non se mezclen, para que non haya ningún tipo de contaminación, de posible alteración da natureza, se mete en circuito cerrado no interior do chan para extraer o calor que ten o chan. E cal é o punto no que estamos dentro do que é o cómputo de enerxías renovables? Esta que o espazo ocupa, non moi predominante no noso país de momento, pero... Está empezando. Está empezando, ¿no? Claro, con a enerxía xeotérmica, claro, depende do lugar no mundo que te encontres para obtener a cantidad de enerxía xeotérmica. Claro, non é o mesmo a enerxía xeotérmica que nós podemos obter aquí en Galiza que en Islandia, por exemplo. O Islandia ou claro. Islas Canarias. Illas Canarias, claro. Nas Illas Canarias, lóxicamente, aí hai un vulcanismo activo, claro. E a enerxía que pode obterse, cantidad, etc., é moi superior a que nos podemos obter aquí. Entón, o obxecto determina a evolución. O obxecto aquí, fundamentalmente, é utilizar as augas, o calor interno, a xeotermia, para a calefacción de vivendas, edificios públicos ou edificios de dimensiones variables. Con lo cual, o que estou tratando é de relacionar a xeotermia con a construción. Hemos pasado unha crisis que foi de 2008 a 2018, máis ou menos, crisis da construción. Claro, se a enerxía xeotérmica é moi boa para a utilización en vivendas e a vivenda está caendo, pois, lóxicamente, o desenrolo foi menor en esa época. No momento actual é moi importante, o goberno e as comunidades autónomas fomentan o uso de este tipo de enerxías e a xente está convencida do rentable que pode ser en un plazo relativamente corto, de 10 anos, amortizan a inversión que teñen na enerxía xeotérmica. E alén deste beneficio colectivo, non? Para traballar cara a transición verde, tamén hai beneficios máis persoais aplicados á saúde, non? Que é o que falábamos antes das augas termais. Que nos podes contar sobre estes beneficios? Bueno, as augas termais, como día antes, defínense a partir da temperatura e da composición. Os dous factores son factores importantes para a saúde humana. As augas termais aquí en Galicia teñen composicións variables. En función da composición, teñen diferentes aplicaciones terapéuticas. As augas de Ourense, por exemplo, as da cidade de Ourense, son augas fundamentalmente bicarbonatadas sódicas e se utilizan moito máis para temas de pel. Pero hai outras, Caldas de Tui, por exemplo, para o sistema respiratorio, ou as augas de Verín, Sousas, Cabreiroá, Fontenova, que son máis para o aparato digestivo, bueno, que en función da composición das augas, a Sociedade Médica determina os usos terapéuticos que poden ter. Tamén é certo que o calor, a temperatura da auga tamén favorece determinados usos contra reumatismos, etc., ¿no? Que poden tamén ser utilizados. Entón, é grande o uso. Si é certo que en España, a partir do primer tercio do século XX, abandonouse un pouco o uso terapéutico das augas, así como en Portugal, Francia, Inglaterra,
continuáronse os usos terapéuticos das augas, aquí abandonouse un pouco. De feito, Mondariz, en realidad, é iba a decir un fracaso, pero un abandono de unha costumbre que se tiña, sobre todo a principios do siglo XX, ¿no? Estamos rompendo un pouco esa tradición abandonada do uso terapéutico das augas. E logo, conectando co que xa fomos falando varias veces, que tamén este contexto global no que apremia buscar enerxías renovables, tamén este uso das augas, hai unha pregunta que temos que facer sí ou sí, que é como está afectando a contaminación e o cambio climático a estas augas? Tamén se ven afectadas por esta situación, non, de crise. Teñen que afeitarse, claro. Hai un tema que é difícil determinar en estas augas, porque cando falamos de contaminación, cando falamos de alteración, en definitiva, de alteración deste recurso, o que temos que ter é datos históricos. Hai que ter en conta que, por exemplo, cando se empeza a falar do cambio climático, é a partir de que hai unha base importante de datos climáticos. Es decir, que para decir que se está rompendo unha tendencia, o que temos que tener son esos datos históricos. Das augas termais, a composición das augas termais empezan a desenrolarse no 1930, unha cousa así, é dicir, que hasta ese momento non había análisis, non había analíticas. Entón, claro, qual é a comparativa? A comparativa é un análisis de hoxe en día con un análisis de 1940. Claro, que pasa? As diferencias que son? Diferencias por variación do recurso ou por medición, que igual non foi tan... ou por a técnica que se utiliza. Entón, aí temos un problema. Outro problema é que tampouco se tiña, porque a contaminación pode ser por variación da composición ou tamén por variación do caudal. É unha contaminación no sentido de que... A falta de caudal e que claro, o descenso, a variación do caudal é unha modificación do recurso. Entón, aí temos tamén o mesmo problema. Temos o mesmo problema en canto que nadie se dedicou a aforar, a medir os caudais das augas termais. Entón, sempre eran unhas medidas un pouco extrañas e unha mesma fonte moi variadas en pouco tempo. É dicir, que dependía moito do autor da medida o que se realizaba. Un dos poucos datos existentes de aquí de Galicia, das augas termais, dato podemos considerarlo científicamente serio, é de un profesor do instituto que existía en Ourense no ano 1908, que hoxe sería Otero Pedrallo, en donde mediu a temperatura da auga cun termómetro. Entón estableceu que a temperatura da auga das Burgas ao longo de ano e medio non sufría variación. Está publicado, o profesor Vescansa, con esa temperatura. Claro, hoxe en día sí que podemos ter unha comparativa da temperatura de hace máis dun século e ver se ha habido unha pequena variación. Hai unha pequena variación. Claro, esa pequena variación pode ser por un cambio ou pode ser tamén por pequenas modificaciones do caudal na superficie, que tamén pode ser. Entón, aún non temos unha ferramenta fidedigna para poder establecer a contaminación ou chamemos mellor alteración das augas termais. Claro, entón, se tampouco temos constancia de cal é esa alteración ou por onde se produce e como se pode chegar a producir, e a preguntarlle por que medidas podemos levar a cabo ou deberían levarse a cabo para frear esta contaminación, pero non sei por onde irán os... No, sabemos como se pode producir a alteración, eso sí. O que non sabemos é se se ha producido ou non se ha producido esa alteración. Que máis grave ainda, claro. Claro, non o sabemos. Hai fotografías que establecen que se visualiza
cal era a saída de auga nos chorros das Burgas, pero claro, tamén volvemos ao mesmo, a fotografía do principios do século XX non é o mesmo que a fotografía de hoxe en día. Entonces, os obturadores, as cámaras, pois tampouco nos dan un xeito adecuado para poder determinar. Pero sí que hoxe en día pois está establecéndose xa unhas medidas de caudales constantes no tempo, de temperaturas, de composición. Entón, eso é o que leva un pouco a establecer de cara ao futuro as modificaciones que teñen. Tamén hai un problema con estas augas, e é o tempo que tardan en adquirir todas esas propiedades. A temperatura como a composición. Estas augas son augas que veñen da precipitación, da chuvia, teñen que infiltrarse no terreno, non se infiltran en calquer terreno, porque os terrenos que temos aquí, o subsolo que temos en Galicia, é un subsolo cristalino, moi impermeable, entón teñen que buscar uns camiños para poder penetrar na terra, que son as fracturas, as grandes fracturas do terreno, e alcanzar importantes profundidades, do orden de 1.500, 2.000 metros de profundidade, e volver a ascender. Eso, dito así, é sinxelo, pero tardan, ou se calcula que o tempo que tardan en facer ese recorrido que eu he descrito son en torno a unos 15.000 anos. Claro, aí está outro de los problemas. Claro, isto non é inmediato. O cambio climático, que en este caso vai afectar a recarga, é dicir, a cantidad de auga que se infiltre no terreno, ao variar o número de precipitacións e o tipo de precipitación, vai a variar a auga que vai a fundirse e percolar no terreno. Claro, non sabemos... As alteracións no caudal non imos a velas ata dentro de moitos anos. Claro. Non podemos sabelas hasta dentro de moitos anos. Podemos prevelas, podemos imaxinalas, pero é difícil, xa que o reservorio, que o auga almacenada no interior, tarda 15.000 anos en volver á superficie. E logo, pois, por destacar o sitio onde estamos, porque estamos aquí en Ourense, no campus da auga, que importancia ten o campus da auga para Ourense, nesta comarca, en que as augas termais pois, teñen unha presenza moi importante a nivel turístico, pero tamén a nivel investigador, non? Bueno, a auga en Ourense é importante, moi importante para a rede hidrográfica que ten. Había unha auga de bebida a nivel nacional que na súa publicidade xa decía a terra das augas, non? Que era Cabreiroá. É dicir, socialmente a auga é moi importante, pero económicamente tamén é moi importante. É dicir, temos en Ourense varias embotelladoras de auga mineral cunha importante facturación. Temos tamén diferentes balnearios distribuídos por toda a provincia que dan precisamente unha actividade importante no sector non só turístico, sino balneoterápico, e tamén empeza a ser moi importante o uso xeotérmico das aplicaciones xeotérmicas do subsolo do territorio. De aí que temos un campus en donde pode dedicarse desde puntos diferentes e máis. Hai xente, compañeiros da Escola de Enfermería que están no coñecemento do tratamento das augas, hai xente de empresas que traballan a fondo no tema do turismo e da repercusión do termalismo no territorio, hai xente de dereito que é moi importante, o dereito no preservar as características destas augas. Estas augas legislativamente fixan uns perímetros de protección. É importante manter esos perímetros, a tramitación, a xestión do perímetro é moi importante e, por lo tanto, os de dereito, aparte dos perímetros de protección, outros temas moi relacionados con o tema de auga, e os de ciencias, pois tamén estamos nise pelotón
de traballo e, polo tanto, Campus Auga creo que é significativo para o desenrolo do campus de Ourense como imaxen do mesmo. Pois moi ben, moitísimas grazas Pedro Araujo por estar connosco hoxe. E nada, rematamos aquí este podcast especial polo Día Mundial da Auga, pois quedamos con esa mensaxe, a importancia da interdisciplinariedade na investigación das augas. Moitas grazas por escoitarnos e ata a próxima. Moitas gracias a vos. Ciencia de ida e volta.